deixar encargado os churros. En Verín, na churrera de Verín, na señora Celsa, deixábamos os churros encargados para voltar. Entonces viñamos por o camiño que sale, non por donde se ven agora o coche, sino por o lado do asilo de Verín. Ali hai un camiño e viñamos andando. Que pasa? Nos de nenas ese sentimiento religioso, pois non o traíamos, viñamos porque pasábamos genial, porque dormíamos de noitas amigas xuntas, porque unha tía dunha amiga era tremenda, un día se metía nos sustos, dábanos medo, porque xa era de noite, as 6, 7 da mañana era de noite. Entonces viñamos, era un día, pois eso, moi especial, despois entrábamos na misa.